344 prazas de distintas categorías profesionais conforman a oferta pública de emprego do Servizo Galego de Saúde. Son 344 prazas que supoñen cumplir o compromiso de ir o tope máximo legal permitido do 50% de prazas públicas, de acordo coa legislación básica do Estado, é que, unha vez que aprobamos esta oferta pública de emprego, Podemos eh, consolidar dende o ano 2009 ata este ano 2015 quedarán consolidados 5000 profesionais sanitarios con praza definitiva no Servizo Galego de Saúde nestos últimos anos.